A falta de minutos para as 3 da tarde seguro que moitos se acabaron de comer e agora propoñémoslles unha sobremesa idónea, os melindres, que hoxe son os protagonistas na localidade a que lle dan sona, Melide. Por algo lle chama Terra 12 e descubrindo os segredos deste produto con tanta tradición e tanta sona está Antón López. O segredo, Xaime, dos melindres é moi sinxelo aquí en Melide, ao mesmo tempo que exclusivo. Ademais da materia prima, o xeito artesanal de facelos 12, que se transmitiu de xeración en xeración. Saben facer, pois son esas salchichas de Frankfurt e o chucrut. De feito, dicía que as 5 panaderías que fan aquí en Melide os melindres, agora mesmo os seus fornos están traballando para atender a demanda. No que vai de día xa se venderon 5.000 kilos deste produto e todavía están pensando en vir aquí pola tarde en Melindre en mercar unha bolsa como este por 4,50 €, tamén van poder disfrutar dunha tarde onde queda todavía moita soldra con banda de música e ata concertos.